deixar claro que son as subvencións nominativas, porque a veces falamos no pleno, como entre nós coñecemos perfectamente o que son, pero igual a xente que nos ve ou os veciños non teñen claro o que son. Unha subvención nominativa é aquela que, dito rapidamente, se decide dar a dedo. Dase a dedo porque se considera que son asociacións relevantes, de interese, porque se considera que se ten que financiar dese modo e non doutro. Hai outro tipo de subvencións que son as de concorrencia competitiva, nas que o que se fai é destinar unha bolsa de cartos, por exemplo, a deportes ou a cultura. Entón, destinase unha bolsa de cartos a deportes, as asociacións deportivas concursan, presentan proxectos, hai uns criterios, dependendo da puntuación que saquen, asignaselles unha cantidade ou outra. Nestas que vimos tratar hoxe, as subvencións nominativas xa levan decidido previamente cal é o importe que se vai a dar, cales son esas asociacións directamente que se van ver beneficiadas. Cada unha desas subvencións leva, por unha parte, un informe do técnico que lle corresponda, por exemplo, do técnico de deportes. Neste caso, leva informe da técnica de, non sei se de emprego, industria, non sei como a considerades, pero, leva informe desa técnica. Levan, por outra parte, un informe dos servizos de intervención, no que se fai constar se se cumplen todos os requisitos legais que hai establecidos. En todas estas subvencións que imos tratar, en todas hai algunha deficiencia, algunhas son de carácter leve, intervención amosa os seus reparos nesas que poden ser de carácter leve, en outras que imos tratar que considera que son de carácter máis grave, aparecen reparos suspensivos. Neste caso de Seara,